Como apareceu coxa un pouco, xa avisamos a Pepe para que nos mirara a vaca. Vamos a acercar ali ao ferrador. Veña, vámonos. Ala, veña, vamos. Veña. Nervioso apartala do rebaño. E bardaos é boa zona para a gandeiría. A ver, tradicionalmente aquí sempre hubo, en todas as casas había vacas, desde sempre. Antes había, ahora, quizás ahora hai o mismo número de vacas, pero concentradas en 3 ou 4 explotacións solamente. E unha especie rendable, a rubia. Nosotros, co sistema que temos, nosotros competimos en calidad, non en cantidad. Nosotros non podemos competir con un cebadeiro que fai 1000 becerros ao ano. Facemos 30, pero uns becerros distintos. E iso, ese valor é o que lle falta, ese saltiño no mercado é o que lle falta. A ver, ó. Camarela. Hai que mirar un pelo. Entra, Marela di. Marela di. Pero... Que entra aí? Vamos a amarrar esa letra. Vente, Marela, chega. Cuidado con a mellor mova a cabeza, que é un pouco... Járate un poquinho por cuarto. Aquí. Quieto. Isto antes era de madeira todo. E despois, ao largo tempo, pois rompían e tal, e fixémonos todo fundido. E vostede leva moito tempo sendo ferrador? No, 50 anos. Va, hai que ter cuidado con as vacas do pasto. Poden... non estar tan... Sacuden drao. A coller así o pé, como estábamos agora, en vez de poñerme por aquí, puxeme por aquí. E acerqueime moito e demo con isto. Co curvaxón. E fixeme aquí un furado, na frente. Tenga baixada, Teña baixada que estallou a carne. Ai, mira, un día... Oye para ti, Ai, vai estar ben. Bueno, va. Marela, para nivelar os pés. Estás facendo a pedicura? Claro. Bueno, isto antes facíase cosco fina. Coa? Cosco fina, como esta. Eso como unha lima das unllas. Claro, facíase así, ves? Agora, como todo veo para diante, como todo se modernizou, vamos a facer máis rápidas. Antiguamente, para andar polos camiños e que non se lastimaran os pés, poñíase as ferraduras. Esta é unha ferradura normal, leva Hai que dúas. poñerlle dúas, claro. As vacas teñen, ao ter dúas uñas, levan dúas. Por exemplo, Sobre todo o que faz con animales, necesitas moita paciencia. Aí vai, listo. a ver, xa está, quieta. Vamos, por aquí, veña. Veis o regalo que lle quedou aí a Pepe. Veña, ala. Hasta a próxima. Hasta logo, ala. Bueno, chao. Hala, chao. Viña descomposta. No, Ai, parece que Pepe ten importantes xestións que atender.